rexión. Hordas batendo no chan este son. Somos chacais obeando a canción ancestral, a chamada da revolución. Has de cantar, meniña gaiteira, has de cantar, que morro de pena co son da gaitiña, co son do tambor. Che pido que cantes, meniña, por Dios. Naxla Xami ven o mundo en Compostela, aínda que as súas raíces están espalladas entre Galiza e Palestina. Ela é compositora e cantante, actividade que practica dende ben pequena. As súas ansias de aprender levarán a viaxar por diversos países, onde se enchoupará do eclecticismo que a súa música posúe. No ano 2013 publica Na lingua que eu falo, un álbum no que canta a Rosalía de Castro. Que cante na lingua que eu falo, que así mo pediron na beira do mar, o pé das ondiñas que veñen e van, que así mo pediron, que así mo mandaron, que cante na lingua que eu falo. María Reimóndez é lucense, é escritora, tradutora e intérprete. Comeza a escribir de moi nena, aínda que o seu primeiro libro, Moda Galega, ve a luz no 2002, ano no que comeza unha carreira prolífera teigada de premios e recoñecementos. María dalle a novela, a poesía e mesmo o ensaio, xénero a través do cal se achega Rosalía de Castro coa súa obra Corpos exorbitantes. María e Naxla chegando unha viaxe dende a cidade olívica para falar neste capítulo de Rosalía de Castro como inspiración e como muller que influiu nas súas respectivas obras. Abrimos as portas da Casa da Matanza para escoitar a estas dúas artistas. Ladraban contra min que camiñaba, casi que sin alento, sin poder co meu fondo pensamento e a pezoña mortal que en min levaba, e a xente que topaba, ollándome a mantenta, do meu dor sin igual e a miña afrenta, traidora se mofaba. E iso que nada máis que adiviñaba. Se o souperan, Dios mío, pensei tembrando, contra min volvera a corrente do río, buscando o abrigo dos máis altos muros, nos camiños desertos, ensangrentando os pés nos seixos duros, fun chegando ao lugar dos meus cariños, maxinando espantada. Os meus meniños estarán xa despertos. Ai, que o verme chegar tan maltratada, chorosa, sin alento, ensangrentada, darán en se aflixir mal pocadiños, por súa nai malfadada. Pouco a pouco fun indo, e as escaleiras con temor subindo, co triste corazón sobresaltado. Escoitei, nin as moscas rebulían, no berce inda os meus ánxeles dormían, ca virxen ao seu lado. Escollen este porque creo que é moi significativo, non? Ladraban contra min que camiñaba, pois tanto da recepción da súa obra, por exemplo, como tamén desa visión feminista e mesmo do traballo feminista, ese sachar, non? Que sempre hai quen tira máis pedras que botaban. Entón, bueno, é un pouco tamén toda a cuestión da clase, non? Das afrontas ás que se enfrontan as mulleres con ese final de esperanza, non? Que bueno, ás veces é máis contundente, máis rotunda. Pero sí que me parece un texto que aínda é moi relevante, que dá esa visión de continuidade, non? De seguir para adiante a pesar do que levas en riba e a pesar das oposicións que poidas ir atopando. Sí, polo camiño, a verdade que sí. Penso que Rosalía ten o que decías tú, toda esa parte poliédrica, non? Que realmente hai como paisaxes dela que son como moi diferenciados, que algo que identifico tamén en min. Me sinto moitísimo máis identificada coa parte máis guerrilleira, coa parte máis feminista, por iso eu tamén escollín o texto das líderes. A parte que penso que se tivera que decir algo rotundamente, penso que o texto que máis profundamente e certeiramente me revolve dentro cando leo. Que está de actualidade total, por desgraza, por dicirlo así, inclusive con palabras moitísimo máis antigas, pero que son tan profundas que te das conta de que as esencias ao longo do tempo siguen sendo as mesmas, as formas cambian, pero as esencias siguen sendo as mesmas, non? Cuando los señores de la tierra me amenazan con una mirada o quieren marcar mi frente
Con una mancha de oprobio, yo me río como ellos se ríen y hago, en apariencia, mi iniquidad más grande que su iniquidad. En el fondo, no obstante, mi corazón es bueno, pero no acato los mandatos de mis iguales y creo que su hechura es igual a mi hechura y que su carne es igual a mi carne. Yo soy libre. Nadie puede proteger la marcha de mis pensamientos y ellos son la ley que rige mi destino. Teño que dicir que estou totalmente obsesionada con El caballero de las botas azules. Creo que aínda queda moito da Rosalía novelista por descubrir, que claro, cando penso que unha obra como esa, que hoxe entenderíamos dende as teorías queer, non? E os feminismos máis avanzados do século XXI, como chega iso no século XIX, pois claro, lóxicamente ninguén entendeu nada do que ali estaba escrito, non? E hoxe recuperamos unha morea de críticas mesmo dende a colonialidade, obviamente a clase social e todas esas cuestións que la ten moi de profundidade, non? E moi de raíz. Eu niso síntome tamén moi próxima, non? E moi inspirada pola súa obra. Toda a crítica brutal, non? Que ela fai pois a sociedade literaria madrileña, o intelixente que era no seu uso das dúas linguas, por exemplo, non? Sabía a quen tiña que darlle con que lingua, non? A que estruturas de poder. Porque, cuidado, era tajante e aparte moi bendito todo. A min encantábame ese desafío, porque era desafiante no seu carácter. Pero tamén hai un aspecto que a mí me inspira de outro xeito e que ten que ver con como unha muller que escribiu dende esta perspectiva, non tan, pois iso, tan forte e tan explícita en moitos casos, acaba construída despois ao longo do tempo nunha especie de momia, non? Nesa chorona, nesa figura tan desactivante, non? Que tiña esa idea dende a escola dunha muller moi escura, sempre triste, ata nos contaban que tiña como unha especie de patoloxía que era imposible, que lle resultaba imposible ser feliz. Isto viña nos libros de texto, non? De cando eu estudaba na EXB naqueles tempos. E tivo que pasar moito tempo, de feito, grazas aos meus estudos como traductora e como teórica da traducción, e foi aí nese momento cando empecé a ler sistemáticamente a súa obra completa, non aqueles fragmentos mutilados, non? E claro, foi para min un antes e un despois no meu entendemento de moitas cousas, non? E nesa fascinación que produce cada vez que tamén, pois cando viaxo e comento con mulleres de outros países como o noso, que teñen linguas non hexemónicas, que están en situacións de convivir con distintos patriarcados, en situacións de complexidade, o inspirador que lles resulta non só exemplos, sino os textos, non? Porque ás veces, grazas ás traducións que agora hai, pois o inglés e outras linguas poden acceder, é como de repente descubrir unha autora, non? Que parece increíble que vivise hai tanto tempo, non? Claro, é que as cousas collen a dimensión a medida que pasa o tempo, quero dicir, non necesariamente cando estamos aquí, non? Eu entendo que o que comentas tamén esa visión de Rosalía, porque eu tamén atopo, quero dicir, por exemplo, para min Follas Novas, a última parte de Follas Novas me resulta moi complexa de aceptar a nivel de lectura, porque é quizá esa parte que eu coa que menos me sinto identificada, non? E a que máis me costa de Rosalía, porque eu sou unha persoa super vital, que me gusta a vida, eu non sei se tiña unha patoloxía ou non a tiña, quero dicir, tampouco se pode demonizar a alguén por eso, non? Pero eu noto a existente, en eso sí que estou de acordo, é moi forte, paréceme unha parte profundísima dela, unha parte de reflexión interior brutal a que moitas persoas non conseguen chegar e que me parece unha mente privilexiada que poida chegar a esas profundidades realmente, e eu comprendo-as, mas non son unha persoa que poda conectar con eso, mas a min gústame máis tamén esa parte, a parte que a ten e que é moi forte, unha persoa con 20 anos que escriba un texto como este, na época na que era, cuidado, quero dicir, xa non é unha valentía moi brutal, e iso para min
Despois, a parte divertida, a parte toda da terra, a unión, a frescura da natureza, si son as partes coas que me sinto moitísimo máis identificada. A parte de novelas, eu ainda li un pouco, eu teñome que sumerxir aí. Como a ti non teño, eu como me dedico a música, sempre busco máis as rítmicas, non? E entón, acabo recalando moitísimo máis na poesía, non? Todo ese ritmo. Por iso tamén Follas Novas, que é un libro moitísimo máis aberto a nivel rítmico, me costou moitísimo máis por atopar musicalidade, non? Nos versos, nas rimas, no que queres expresar, non? Aínda que ten poemas impresionantes tamén. Creo que agora Rosalía está nunha etapa moi colorista, a verdade, e que está nunha etapa que está se ensalzando moitísimo máis todas esas partes moitísimo máis guerreiras dela e que son coas que realmente penso que ela quería, pois, romper todas as cadeas, non? As cadeas nas que estaba ela metida. Cando estabas falando de Follas Novas, é moi interesante, porque claro, sí que é un libro tamén moi duro, sí, bueno, que ás veces nos custa traballo, non, enfrontarnos a él, pero cando foi traducido en inglés por Erin Moure, por esta poeta e traductora canadense, ela fixo unha introdución que a min me deu, xa digo, é como sempre estar redescubrindo cousas novas, non, a través da súa obra. Ela falaba de como tamén é un acto político a reivindicación do pensamento, non? Nun momento no que as mulleres se supuña que tiñan que escribir de sentimentos, que sabemos, non? Que Rosalía expresou tamén ese poema de Daquelas que cantan. Follas Novas é unha maneira de dar valor tamén ao pensamento, non? De ser unha persoa pensante como muller e como escritora. Entón, aínda que ás veces non conectemos temáticamente con certas cousas, a súa escrita é sempre rebelde, non? Incluso nesas cuestións máis sutís, máis de fiar fino. E como dicía, para min, ás veces o problema é como foi recibida a imaxe que eu tiña negativa. Os meus avós tiñan unha imaxe positiva dela, porque habían como un referente do pobo, non? Pero a miña era negativa pola mediación que eu recibín. E iso ten que ver, eu chamolle a isto de cortar o pé para meter o zapato dentro, non? Da historia esta original da Cinsenta, que na dos irmãos Grimm, que cortaban os pés literalmente as irmás, pois coa obra rosaliana pasa un pouco o mesmo. Entón, cando vas cortando para encaixar o pé no zapato, e non amplías o zapato para que colle o pé, pois se recortas a Dios ríos, a Dios fontes, se recortas a negra sombra e recortas 4 cousas máis, claro, a imaxe que dá é unha imaxe que non ten nada que ver coa lectura da súa obra e moito menos coa lectura da súa vida, do que empezamos agora a saber das complexidades, non? E do que podemos imaginar dende o noso presente o que tiña que ser para unha muller escribir naquela altura. Estou totalmente de acordo co tema da rebeldía. Naquela época que unha muller o que tiña que facer simplemente era compracer e non molestar moito e pensaba que non se pensaba. Entón, realmente expresalo así con esa forza, pois é unha maravilla totalmente para min tamén. Pero penso que temos que estar acostumados a que un ser, calqueira ser, pasa por moitas etapas na súa vida e ten dereito sempre a estar en esas etapas. E iso non o define. Temos moitísima, penso socialmente, moitísima gana de definir dun xeito inamovible as cousas, non? Sí, tamén está ese problema da lectura biografista, non? Que trae outros problemas, porque a escrita non é só unha escrita biográfica, por iso dicía que a súa voz son moitas voces, non? Para min é interesante, se queremos realmente aproveitar toda a potencialidade que ten esta figura, esta devanceira nosa tan especial, non? Temos que ser capaces de analizar como se chegou a crear esa imaxe, que nos pode pasar a calquera de nós dentro de 100 anos, a ti e a min. E que nos pasa a diario, Porque sí, as visións que hai son moi patriarcais, normalmente na hora de análisis, tanto a nivel da arte, e agora, eso, pouquiño a pouco, vai seindo, penso eu, vamos, entón, claro, pero se mesmo cunha escritora que foi moi clara, non? Nalgúnas das súas declaracións, conseguiron facer iso, a min sempre me preocupa, non? Claro, totalmente. A súa orixe, a familia, os costumes, as cantigas populares, a sociedade galega e a literatura da súa época determinou a súa obra. Obra que a día de hoxe é inspiradora e referente atemporal de innúmeros estudos, pensamentos e múltiples reinterpretacións nos que Rosalía revive e se fai de novo vixente e necesaria.
Rosalía é unha, tanto como figura, como sobre todo na súa obra, como dicía, conecta con temas do presente de total actualidade, dende a paisaxe e a nosa defensa, non, da ecoloxía, das maneiras de relacionarnos, da diversidade, pois antes lin Ladraban contra min. Hai tamén eses poemas sobre o xan, non? Agora falamos das novas masculinidades, eso xa estaba en Rosalía de Castro, non? Ou as maneiras en que as mulleres tecen relacións entre sí. Ela é personaxe singular, mas tamén produto dunha sociedade, non? E son cousas que temos que recuperar nun momento onde pois os nosos centros se nos presentan noutros lugares, en Madrid, en Barcelona, en Nova York, non? É moi importante para colectivamente recuperar para o presente toda a súa escrita. Entón, esas lecturas tan desmotivantes son moi contraproducentes. Sí, totalmente de acordo. Se nota na escrita que algo moi férreo interior e que algo, penso que ata indomable para min, cando leo. Esa indomabilidade gústame moito. Eu teño un exemplo moi bo de indomabilidade nese sentido. Porque, bueno, hai un tempo descubriuse que Rosalía traducira un poema, non? Que a Gaita Gallega, que realmente é unha traducción dun autor español, que vou mirar o nome porque sempre digo mal, como me resulta irrelevante, con perdón, pois sempre teño que mirar, non? Ventura Ruiz de Aguilera. E, bueno, pois como é? Ventura Ruiz de Aguilera. A través dos estudos que fixo María do Cebreiro e outras autoras, pois empezaron a caer na conta de que, bueno, naquela altura era habitual presentar como traducións do que se publicaba, pois se publicabas un libro de poemas, sempre daba como prestixio que algúns deses poemas se traducisen pois o galego, o éuscaro, o catalán. Entón Rosalía traduciu ese poema que le escribiu e despois publicouno ela mesma como propio. Nesa subversión que ti dicías é moi interesante, xa non sei se en a Gaita Gallega ou noutros poemas que traduciu del, onde cando o autor orixinal utilizaba hombre para referirse a sí mesmo como voz poética, Rosalía traducía home, pero cando utilizaba hombre para referirse ás persoas, nunca o traducía como home. Entón, esa vontade indómita que hoxe en día estudamos como a traducción feminista, decolonial, como estrategias que resultan, bueno, pois, dunha vontade xa dunha profundidade de reflexión sobre o acto de mediación e cousas moi complexas, elas xa as utilizaban nun momento en que a ninguén se lle ia ocorrer pensar en ningunha destas cuestións, non? Pero é moi interesante pensar que case todas as súas obras están dedicadas a autoras ou mencionan autoras, e iso non é algo casual. Seguramente a ti na música che pasará, igual que nos pasa na escrita, que fomos educadas en tradicións masculinizadas e patriarcais, non? Entón os referentes son sempre, pois, señores que escriben dunha certa maneira, que teñen uns modos de facer, non? Por fortuna temos a Rosalía de Castro como referente así un pouco excepcional. Hai un esforzo consciente de crear unha xenealoxía, de buscar outras mulleres como a ela, que é algo que aínda é moi relevante para o presente, non? No caso dela como figura, aínda está por facer unha investigación das súas relacións con outras mulleres persoais, porque no momento en que empezamos a relacionar a Rosalía de Castro nada máis con Murguía, cos señores da súa época, estamos perdendo un campo de visión moitísimo máis amplo que aínda está totalmente sen explorar. Seguramente a ti na música tamén verías eses mesmos patróns. Mas na música penso que iso había moitísima máis apertura, sobre todo se temos que falar da parte tradicional galega, na música tradicional galega. Claro que aí precisamente cando eu falo desa conexión entre a súa singularidade, máis que é produto tamén dunha colectividade. Exactamente. Entón, bueno, Mercedes Peón fala da creación colectiva, non? Que aínda existe e que está claramente liderada por mulleres, non só, bueno, liderada non é a palabra, construída, creada por mulleres, non? No noso caso, e iso, claro, aquí vivimos unha situación sempre que xa se experimentaba na época rosaliana, de imaginarios confrontados, non? Estamos tan, bueno, pois a formar parte dun Estado que non recoñece unha identidade propia, que non recoñece unhas formas de vida, non? Que cada vez se van diluindo máis nesta pseudo-globalización e estas cousas da modernidade,
Pois eu creo que aí o que se vai perdendo tamén é ese sustrato do que ela fala, de formas de vida que son que hoxe en día nos parecerían moi progresistas, non? Dende o punto de vista das relacións sociais, os papéis das mulleres na sociedade, esas outras formas de ser home, ela está narrando o que vive, non? Claro. E agora vénsenos dicir que, bueno, que a liberdade sexual e de xénero ou a diversidade sexual e de xénero, os dereitos das mulleres son cousas que temos que aprender, non? Porque somos, como Galicia foi construída como unha cultura atrasada, non? Como un pobo atrasado, pois agora se nos vende que temos que adoptar outras identidades, empezando pola lingua, non? Abandonar a nosa lingua para falar na lingua española, non? Que é a que nos vai dar maior acceso a esa, non só social, económicamente, pois a traballos e cousas destas, senón tamén a unha identidade máis desexable. Sí, moita máis proxeccións na música, claro. moito, sí. En a escrita rosaliana esa está a contradición de todo iso. Sí. Cando ela escribe Cantares Gallegos é para opoñerse á visión que había naquel momento en España de Galicia como un sitio feo, pobre e atrasado. Sí, e agora estamos, todo foi evoluindo ata un punto que realmente estamos voltando a poñer o foco en toda esa forma de vida que realmente é o que cobra sentido. Ás veces é que temos tanta capacidade como para enredar realmente, tanto a nivel mental como a nivel social, que despois, cando temos un momento para parar, dámonos conta de que todas as mensaxes xa están escritas e todas os instrumentos e as formas de vida xa estaban aí fai moito. E nós, os galegos, témolas ao pé, ao redor nosa. Tanto, estou falando o que dis, tanto a nivel de forma de vida, a nivel de pensamentos. Non só aquí en Galicia, verdade, que se pensan en outras culturas, por exemplo, as tribos americanas que xa recoñecían 5 xéneros nos individuos, exactamente, que non estamos descubrindo tampouco a pólvora, temos que sacar un pouco de ego de todo, a verdade, e o que diste, mirar con un pouquinho máis de humildade todos o que os nosos antergos nos veñen xa ensinando desde fai moito tempo, que pasa que hai moitos ollos velados agora mesmo, a verdade. E tamén as conexións, o que dicías ti, para min, por exemplo, dende a miña posición, non, un pouco descentrada, non, pola conexión que teño con outros lugares, pasarache a ti tamén, a ollada rosaliana tamén me axuda a ter unha ollada moi, ás veces suspicaz, non, coas imaxes que se nos queren vender de outros lugares tamén supostamente atrasados, non? Sí, eso conversa para min tamén, quero dicir, e a comprender tamén como son as propias evolucións das persoas que viven nesas situacións, porque e iso tamén o vexo reflexado na obra de Rosalía, non? Porque se faz un símil, por exemplo, eu que veño da cultura árabe, non? Da miña parte palestina coa cultura galega, unha das cousas que tamén ben representada é que hai unha como decir, pois unha cultura maioritaria que leva unha idea de que esa é a forma correcta de evoluir e que oprime a outra que di que non está nunha altura correcta, non? Entón, é unha completa falta de aceptación polos procesos propios de cada pobo e de cada individuo, non? Eso tamén pasa en Oriente, exactamente igual, quero dicir. Sempre temos esa manía de erguer o dedo rapidamente e dicir non, isto non é así. As vidas teñen perspectivas moi distintas e todos os povos teñen o dereito a evoluir no seu tempo, a trabucarse no seu tempo. O final é iso, non? Que hai unha forma occidental de vivir que presiona unha forma oriental que se supón incorrecta. Por qué? Claro, creo que supoño tamén que esa é a razón pola cal a escrita rosaliana conecta tamén con outros lugares que están fora das hexemonías, porque xa non é só que ti non teñas como pobo a capacidade de evolucionar por ti mesmo, sino que hai unha serie de factores que é o que la visibiliza, que están impedindo iso. Hai unha serie de opresións, de estruturas políticas, entón na súa escrita eso está moi presente. De feito, nesa traducción que mencionaba eu antes, na que o escritor español pois quería facer como unha oda a Galicia, ela, na súa traducción, o que fai é enfatizar que todas eses problemas, esa pobreza que pode existir, non é accidental, senón que é produto dunhas estruturas. Entón, eu creo que por iso a súa escrita conecta tamén con tantísimas situacións, como mencionabas ti agora, non? De povos que son construídos como
para beneficio de quen os construe como tales, non? Que está na cerna da colonización agora, antes e despois, non? Hai que construir as outras como bárbaras para poder explotar os seus recursos, non? No caso de Rosalía, por iso, a súa escrita é máis necesaria que nunca hoxe, porque todos eses procesos, ademais, están moi invisibles, non? Entón, é o que fai, na súa maneira de tratar esas cuestións, tamén fai visibles eses procesos, non? Entón, xa digo, eu creo que conecta moi ben coas miñas compañeras filipinas, por exemplo, non? Onde o tema da diversidade sexual e de xénero é algo que está nas culturas, digamos, que chamaríamos os indígenas, pero, bueno, as culturas propias, non? De todo o arquipélago, ou as compañeras de Tamil Nadu, non? Cos os conflitos tamén cunha lingua que está en un proceso de opresión, non? Por outra, unha lingua e unha cultura. Entón, claro, a súa escrita, que ven do outro tempo e do outro lugar moi diferente, ao final acaba sendo moi comunicable, non? É moi comprensible para tantas, e sobre todo para as mulleres que se ven moitas veces atrapadas, non? En distintos procesos complexos de capas de poder, non? Sí, gustame moito eso que dixeche a bárbara, non? A cultura que se quere dominar a bárbara e como eso tamén se aplica a muller, non? Como é a bárbara, cando queres realmente poñela debaixo do teu pé e silenciala, non? Darlle todos eses atributos negativos, non? Entón, como eso do micro ao macro, sabes? Se vai repetindo esos esquemas, non? E como temos que estar moi despertas para realmente decir, están aí, non? Están aí, véxote vir e sei como defenderme. Penso que é moi importante para todas nós e conectarnos entre todas e falar entre nós tamén, sempre xuntándonos, non? En defensivas, non? É moi importante para nós. Sí, por eso enfatizo tanto o tema das traduccións, non? E de podernos entender e conectar as nosas tradicións de rebeldía, porque, claro, esa condición de barbarismo na actualidade, digamos que o sistema capitalista occidental o que fai é medir o trato que supostamente, non? Se dá ás mulleres ou á diversidade sexual e de xénero en outros lugares para medir o seu estado de evolución e de progreso, cando en realidade hai unhas complexidades que non se entenden para nada e o que se intenta trasladar un modelo que nin sequera é válido en Galicia, porque sabemos por Rosalía que as estruturas de base eran outras, non? E aínda seguimos, por sorte, seguimos tendo un sustrato o que volver que tamén está presente na súa escrita. Baby boomers, millennials, xeración Z, X ou Y, analóxicas ou digitais, hiperconectadas ou non. En todas as xeracións vive a figura camaleónica de Rosalía de Castro. Ela foi unha escritora infravalorada e agora é revelada como icona feminista, literaria e pop. Rosalía convértese en musa de musas, alumeando xeracións de xeito inesgotable. Sempre poño a túa versión na lingua que eu falo, cando é o 24 de febreiro, non? O 17 de maio, ás veces e tal. Sí que me gusta moito esa versión. E, bueno, o que estábamos falando antes tamén, non? Eu creo que compartir esa experiencia de descentrarse, non ti por unha vía e eu por outra, pero sí que dá moitos puntos de conexión, tamén, pois iso, a vitalidade, ese afán así rebelde, eu síntome moi próxima a ti. Sí, totalmente. A min o que me gusta de ti é a capacidade de traballo e de loita que tes que inesgotable. A mí eso encántame, de verdade. Bueno, tamén me canso, Home, claro, eu tamén. Pero bueno, se va al ring e se hacen cositas. Tamén compartimos esa... É certo. É certo, o boxeo, non? Que nos gusta as dúas e que tamén eso pareceme un empoderamento moi grande, non? Estar así, conectar nese campo, sobre todo aquí, que xa vamos tendo referentes fora, non? Pero que as mulleres pouco a pouco, penso que canto máis nos vamos facendo máis maiores e máis sabias, temos que facernos tamén máis fortes, non? Sí, eu creo que tamén nesa proximidade, despois tamén nas nosas diferenzas, non? Na nosa diversidade, pois tamén para min foi interesante esta conversa, non?
ter a capacidade de ver, pois, eu dende o mellor dende un campo máis próximo ao rosaliano, non? Sí, eu estou máis longe. Sí, pero eu creo que eso é interesante, non? Que as visións sobre o que escribiu e fixo Rosalía non poden estar só limitadas a un grupo de persoas expertas académicas na universidade. Eu creo que é antagónico a súa propia maneira de conceptualizar a escrita e a acción política, se o queremos dicir. E penso que no tempo que estamos agora sería momificala moitísimo máis, quero dicir, hai que tamén adaptarse, porque ao final, que como a toda arte, pero na música tamén, o importante é chegar, non? Ás veces ti pretendes chegar dun xeito e non é, porque despois a vida ten os seus propios planos, non? E o ouvinte, o que está recibindo, tamén ten as súas propias entendedeiras, entón hai que tamén respetar esos procesos, non? Como falábamos antes de respetar os procesos individuais e non homoxeneizar todos os como debe ser, pois isto tamén, que ao final a arte, cando sai dun sitio, despois rompe e chega como chega, non? Iso tamén é o importante, non? Desta época tamén, debullala e poñela en todas os pequenos pedaciños que poden conectar coa sociedade tal e como está agora, non? No espírito da súa obra, eu creo que está ese aspecto popular no sentido máis positivo da palabra, non? De conectar coas persoas en cada tempo. Totalmente, aparte ela sempre botou redes para outros lugares, non? Que iso é algo que me fascinou a min porque eu son unha mestiza, e que é así. Entón, eu pasei toda a miña vida sentíndome sempre que non encaixaba moi ben en ningún sitio en concreto, non? E claro, sempre conecto pois con xente que bota redes para outros lugares, como no teu caso tamén, que sempre construyes pontes. Eres fonte e ponte, non? Son os dous eidos que eu sempre vexo nos creadores e na xente en xeral, non? Bueno, tamén estás construindo outro lugar. Claro, totalmente. Ao mesmo tempo, crear un lugar que é máis amplo, non? Que o mellor os que xa existían. Sí, totalmente, pero que teñen as raíces moi postas aquí, non? Aí está ese xermolo de conexión, como distí, non? De lanzar redes que temos dende cada quen dentro do seu espazo cultural, digamos, para ir creando outras polifonías, non? É un mundo menos de centros e periferias e máis de neuronas conectadas. Exactamente, máis sinapsis, todo porque realmente todo é unha rede. E os galegos, en ese sentido, penso que somos un pobo que temos moita afinidade e moita gana sempre de abrir os brazos para as cousas novas, que iso é algo, porque, bueno, con toda a historia que houve aquí, penso que era algo totalmente inevitable, non? Entón, penso que estamos moito máis que preparados, non? Para realmente establecer todas esas redes e esas pontes moitísimo máis, e que nos nutre moitísimo, a verdade, porque somos capaces de transformar todo, de aceptalo e de... Eu, polo menos, falando no meu oído na música, é espectacular, a verdade. Eu creo que temos un gran potencial que nos axuda tamén o texto rosaliano despois a concretar, non? E a materializar. Sí, pois a min estar hoxe aquí inspiroume a conectar moitísimo máis ca muller, con todas as cousas, as pescudas que teño interiores e as cousas que teño ganas de facer florecer dentro de min e de mostrar e de comunicar. Iso que máis me inspirou estar aquí. Pois a min estar aquí hoxe inspiroume para seguir a paixón que teño rosaliana, non? Ese interese por profundizar e por atopar aínda máis conexións sempre na súa escrita e na súa figura.